Bo día, nenos e nenas do cole de Caión, e benvidos a unha nova edición de Radio Tuber. Un programa dedicado para recomendacións radiofónicas. En este caso vimos a falar sobre libros en contra da LGTBI fobia. Que quere dicir eso? Pois que aquí neste cole somos moi inclusivos e defendemos tamén os dereitos de lesbianas, gays, transexuais, bisexual e xente queer, porque pa gustos colores. E xa temos por aquí os alumnos de primeiro e segundo de primaria coas súas recomendacións. Empezamos pola radiotubeira Ana. Hola, Ana. Hola, De que curso eres? de primeiro de primaria. E de que libros nos queres falar? Edu se viste de princesa. Quen o escribiu? Nuria 10. De que trata o conto de Edu se viste de princesa, Ana? De un neno que se disfrazaba de princesa e dicían que non podía. Que non podía disfrazarse diso. E ti que pensas diso? Que sí que se pode disfrazar. Claro, cada un pode vestirse como lle apetezca. Por exemplo, ti no Entroido ves algunhas mulleres disfrazadas de home? Sí, E a homes disfrazados de mulleres? sí, E pasa algo? non, E si o fan en outra data que non sexa Entroido, calquera día do ano? Poden. sí, Gustouche? sí. Por que? Porque esto recomenda que todos somos iguales e cada un ten os seus gustos. Ok, moi ben. Pois gracias pola túa recomendación. Chao. Imos coa segunda recomendación de primeiro e segundo de primaria e temos por aquí a Mario. Hola, Mario. Hola, De que curso eres? de segundo de primaria. E de que libro nos queres falar? Las chicas también pueden y los chicos también pueden. Quen o escribiu? Escribí uno Sofía Gourión Isabel Maroguer. De que trata o conto? Trata de que as chicas e os chicos poden facer as mesmas tarefas, xogar con mesmos xoguetes e as mulleres e os homes temos os mesmos dereitos. Trata de moitas cousas. Pero mira, estou me fijando na súa portada. Ten dúas portadas. Sí, E logo? porque os chicos e as chicas podemos facer o mismo. Claro, por un lado trata de chicos. Sí, e outro lado trata de chicas. Gustouche? Gustoume porque podemos facer as mesmas cousas e non temos que deixar a xente de lado. Moi ben, moi boa reflexión, Mario. Moitas gracias pola túa recomendación. Adeus. Imos cos radiotubers desta clase e temos por aquí a Fabio. Hola, Fabio. Hola, De que curso eres? de primeiro de primaria. E de que libro nos queres falar? De Soy una niña. Quen o escribiu? Yasmei Ilmai. E de que trata ese conto? Dunha nena que a confundían por un neno. Elo, por que a confundían? Por que motivo? Pensaban que era un neno. Sí. Pero por qué? Que facía? Iba en patín, tirábase ao mar e andaba cunha guitarra. Ai, e por esas cousas da súa personalidade confundíana. E penses que está ben eso? Non, Porque as mulleres tamén poden gustarlle tirarse no mar, tocar a guitarra e tirarse nos charcos. Gustouche o conto? sí, Por que motivo? porque nos enseña a ser como somos. Moi ben. Pois moitas gracias pola túa recomendación, Fabio. Adiós. Hasta outro día. Imos co último radiotubeiro deste turno e temos por aquí a Xoel. Hola, Xoel. Hola, De que curso eres? de primeiro de primaria. E de que conto nos queres falar? De ni guau ni miau. Moi ben, quen o escribiu? Blanca la casa. E quen lle fixo as ilustracións? Home. De que trata ese conto de ni guau ni miau? De un can que non fa
facía nada na súa casa. Como se chamaba ese can? Fabio. Non facía nada da casa, de que non limpaba ou... Non facía cousas de perros. Non facía cousas de cans, claro. E a súa familia andaba preocupada? Bueno, pois sí, pero Xan levantouse da cama. O seu dono Xan levantouse da cama. E que descubriu ao levantarse da cama? Que saliu pa calle e viu como o can Fabio estaba pola calle andando para ir divertirse cos gatos. Ai, Fabio escapaba para divertirse cos gatos. Todas as noites. E que facía cos gatos? Divertirse, afilar as uñas, trepar por tellados, tal pos árboles. E cando estaba máis feliz, Fabio? Na casa sendo un can ou na rúa sendo un gato? Sendo un gato. Gustouche? Sí. Por que o recomendarías? Porque é bonito. E ti, que preferías ser? Un can triste na túa casa porque non fas cousas de cans? Ou preferías ser un can feliz facendo cousas de gato? Preferiría con cousas de gato, co me faga feliz. Moi ben, moi ben, moi ben. Pois moitas gracias pola túa recomendación, Xoel. Chao. Hasta outra. E ata aquí o primeiro bloque da edición de Radio Tubes LGTBI. Imos agora co segundo bloque do programa, neste caso con alumnos de terceiro e cuarto de primaria. E temos por aquí a primeira radiotubeira. Hola, Adriana. Hola, De que curso eres? de terceiro de primaria. E de que conto nos queres falar? Do libro Me llamo Pecas, do autor Raquel Díaz Reguera, da editorial Nube 8. De que trata o conto? Trata dunha nena que sempre lle decían: é para un neno ou para unha nena? E non sabían responder. E por qué? Porque non había resposta. Entonces ten dilema, porque todo o mundo lle quere dicir que si esa é unha cousa de neno ou si esa é unha cousa de nena. Sí. E el non entende nada. Porque eu creo que é un chico, ou protagonista, ou é unha chica. A ver, non sei, porque eu creo que era unha chica, pero que non sabe en realidade se lle gusta máis ser unha nena ou un neno. Gustouche? Sí, moito. Por que motivo? O recomendo porque ensinas que a xente non ten resposta a preguntas se hai cousas de nenos ou se hai cousas de nenas. E por que crees que non hai resposta para iso? Oi, non sei, porque en realidade a xente, cada unha ten os seus gustos, igual que a mí me poden gustar os coches e eu que sei, un chico pode gustar as monecas. Non sei, cada persoa ten o seu gusto. Será que todo é para todos os sexos, Sí. non? Pois moitas gracias pola túa recomendación. Chao. Agora temos por aquí o segundo radiotubeiro, neste caso, Lucas. Hola, Lucas. Hola, Ana. De que curso eres? Cuarto de primaria. De que conto nos ves a falar? De Sirenas. Escrito por Jessica Love da editora Coquinos. De que trata ese conto? Dun neno chamado Julián que lle encantaban as sereas. Que en realidade non eran sereas, que eran persoas transexuais. Entón chegou a casa e fixo un estropicio porque quitou as flores do florero, arrancou as cortinas, colleu as sábanas. E para que fixo todo eso? Pois para facer un disfraz de serea. Ajá. Entón a abuela chegou, pero non lle reñeu, non que o apoiou. E daquela levárono á rúa a un desfile de sereas. Bueno, que non eran sereas, que eran transexuais. E como quedou ese Julián? Abraiado.
Pareceche que fixo ben a boa. Sí, fixo genial. Gustouche? Sí, E por que o recomendarías? pois porque, na miña opinión, que o Xulián se vista de serea, que non ten nada de malo. Moi ben, moi boa reflexión. Gracias pola túa recomendación. Adeus. E por aquí remato o bloque de recomendacións de terceiro e cuarto de primaria. Imos coa última parte do programa. Neste caso temos por aquí alumnos de quinto e sexto de primaria. E a primeira radiotuber en falar é Antía. Hola, Antía. Hola, De que curso eres? de sexto. De que libro nos queres falar? Benxamín o cachalote que quería ser golfiño. Quen o escribiu? Paula Carballeira. E quen o ilustrou? Blanca Millán. Da editorial? Triqueta verde. E de que trata ese conto de Benxamín? Vai de un cachalote que quería ser golfiño, pero os golfiños reíanse del. Entonces, pois el puxose triste e ca súa amiga, a tortuga, fixeron un plan para que se alegrase. Moi ben, pinta moi ben. E que plan era ese? O plan foi que a tortuga Minerva presentoulle a nai Chouta. E entonces Quen era a nai Chouta? a nai dos golfiños. E a nai dos golfiños aceptouno como seu fillo, tratouno moi ben e desde ese momento o cachalote Benxamín foi feliz. Que bonita historia, gustouche? A min sí, E por que o recomendarías? porque a min pareceume que é fácil de ler, enténdese bastante e me parece moi interesante. Vale, e por que pensas que este conto está relacionado co programa de hoxe da LGTBI fobia? Porque eu creo que ten que ver cas persoas que son transxénero ou transexuales, porque el era unha cousa, por exemplo, el era cachalote e quería ser un golfiño. Moi ben, moi boa. Un cachalote ao final pode ser golfiño? Sí. Pois moitísimas gracias pola túa recomendación, Antía, e deica outra. Chao. Imos coa última recomendación de quinto e sexto de primaria. E temos por aquí a Daniela. Hola, Daniela. Hola, De que curso eres? de sexto. E de que conto nos queres falar? Do año que é un porquiño, de Pim Lammers. Quen o ilustrou? Mija Pagram. De editorial? Hércules Edicciones. E de que trata ese conto? Vai de un año que se sinte porquiño e os años e os porquiños pensan que está tolo, pero un granxeiro levou ao veterinario e o veterinario axudoulle a ser un porquiño. Como lle axudou o veterinario a ser un porquiño, si el era un año? Pois xa que el se sentía un porquiño, pois o veterinario esquilouno e rizoulle a cola. E xa parecía completamente un porquiño, e el sentíase porquiño. Entón, ao final, que foi deste porquiño? Pois estuvo xogando no barro, pois porquiño. E xa era feliz. Ok, gustouche? Sí, a mí gustoume moito porque recomendo porque é moi entretenido e divertido e tamén é moi fácil de ler e ten debuxos moi guais. E que os de maiores tamén vos gustan os libros que son pa máis pequenos. E que mensaxe crees ti que ten detrás relacionado con este programa de LGTBI fobia? Eu creo que se refire a que cada un pode ser o que queira sin ter que ver o seu aspecto físico. Pois exactamente. Moitísimas gracias pola túa recomendación. Adeus. Ibache dicir hasta outro programa, pero que como xa rematou o cole este ano, xa te despido daqui para sempre. Gracias, Daniela. Chao. E aquí remata o quinto programa de RadioTubers relacionado ca LGTBI fobia, con un montón de exemplos que nos axudarán a normalizar a este tipo de colectivos e integralos na nosa sociedade como se merecen. Porque para gustos, cores! E na Biblioteca Ión encántanos as cores.
Saúdos e boas lecturas dende a Biblioteca Ión.